Na igrexa de San Vicente de Cerponzóns celebrouse un acto cheo de significado colectivo, pois o noso idioma regresou ás lápidas de algunhas persoas soterradas en castelán. Porque cada inscrición recuperada convértese nun acto de afirmación da identidade dunha lingua que non debe calar nin siquera no silencio do Camposanto. Coa palabra galega gravada na pedra, recoñecemos a quen fomos, quen somos e quen queremos seguir sendo. Un compromiso de memoria e de futuro. Benvidos a este acto que non pretende máis que lembrarnos que a lingua galega é parte esencial da nosa memoria colectiva e da identidade que nos une como pobo. En galego agora e sempre é unha campaña promovida pola Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia que leva facendo este traballo máis de 20 anos e que ten un fundamento moi concreto. Poñer en evidencia a contradición de que persoas que viviron plenamente en galego sexan recordadas para sempre con lápidas en castelán nos Camposantos. Unha realidade que non fai xustiza á súa identidade. Por iso, se en Cerponzóns realizamos un acto de reparación, devolvéndolle a lingua galega o lugar que lle corresponde na memoria daqueles que a fixeron súa e a transmitiron ao longo de toda a súa vida. Porque lembrar en galego a quen sempre viviu en galego é un dereito, un deber, un acto de coherencia co pasado, pero tamén co futuro. Don Valentín García Gómez, secretario xeral da Lingua, fixo un chamamento á cidadanía para asumir como propia a defensa do galego en cada espazo da vida cotiá. Subliñou a importancia de empregalo no ámbito das derradeiras vontades, pois só así o noso idioma acadará a plena normalidade social. A nosa lingua galega necesita de apoios en moitos ámbitos da realidade, pero este que hoxe tocamos é un dos máis sensibles, dos máis delicados para promover en calquera sociedade, na nosa tamén. O traballo de moitos anos feito pola Asociación de Funcionarios en Lingua Galega está empezando a dar os seus froitos e vemos nos medios de comunicación como cada vez son máis os usuarios e as usuarias que nun momento tan sensible, como digo, e tan delicado como é despedir aos seres queridos, optan porque sexa a lingua galega, a lingua que eles e elas falaron toda a vida, a que as acompañe o alén, non? ou cada un dentro do seu credo, onde crea que ese familiar vai despois de acompañarnos neste mundo. Non? É un acto non só de xustiza lingüística, de xustiza social, senón un acto emotivo, moi emotivo. Recordar os nosos na lingua que falaron, na lingua que nos falaron desde que nos conocemos, desde que fomos cativos ou cando nos facemos maiores, é unha das causas de xustiza cultural e xustiza social máis grandes, é unha das grandes honras que lle podemos facer. É que nos podemos facer todos como comunidade lingüística, como comunidade cultural e como pobo. Por iso, hoxe aquí en Cerponzóns estamos festexando esta decisión, porque hai que collelo como unha realización cultural, como unha realización social. Non é algo dramático, non é algo triste, e ao contrario, é reafirmarnos como que somos galegos, como que temos un pensamento galeguista, como que queremos defender o noso e proxectalo cara adentro e cara fora. Unha das formas de facelo é esta, coa unión, como digo, non só hoxe aquí de moitos representantes das comunidades que representan, senón con esta música dos albures que temos aquí detrás, é reiterar o agradecemento que por primeira vez nos pasa a implicación dunha funeraria, a Funeraria San Marcos. Perdín moitísimas grazas polo que estás facendo, porque o gallá este exemplo que ti hoxe das promovendo o uso do galego dentro da actividade empresarial dunha firma tan importante, pois que sirva de exemplo e de relación especular para todos por Galicia adiante. Así que no nome da Xunta de Galicia e do Goberno galego, moitas grazas por estar aquí, moitísimas grazas á Asociación de Funcionarios unha vez máis, e seguimos traballando para que isto que debía ser normal hai moitos anos empece a facerse normal a partir dunhas décadas para cá. Oxe vos sodes testemunhas neste final do mês de agosto, neste domingo, onde sempre lembraremos que Cerponzóns se fixo algo importante por algo tan importantísimo como é a nosa lingua, o noso idioma, a lingua galega. Xaquín Monteagudo, presidente da Asociación de Funcionarios, entidade que leva anos e anos impulsando accións para garantizar o uso da lingua galega en distintos ámbitos.
En primeiro lugar, agradecerlle a Cerpozos, aos veciños de Cerpozos e a empresa San Marcos que colaboren e que acollan esta iniciativa nosa. Como decía o secretario xeral da Lingua, a nosa asociación é unha asociación de funcionarios que xurdiu hai máis de 40 anos. Inicialmente, o noso ámbito de actuación era as administracións públicas, onde prestábamos servicio como traballadores públicos, non? E a nosa, digamos, motivo inicial era contribuir a que o galego fose a lingua oficial de Galicia nas relacións xurídicas e nas relacións administrativas. Pero a partir de aí fomos decatando de que había moitos ámbitos da vida social galega en que había que mover os marcos da lingua. Como dicía o secretario xeral, pois a lingua galega tradicionalmente pois era unha lingua íntima, familiar, das relacións, digamos, dentro da casa. Pero os actos máis importantes da vida social pois non se facían en galego. Iso é unha contradición histórica que agora non vamos aquí a explicar, pero nos parecía que era rechamante que tiñamos que actuar en eses ámbitos, non? E así, por exemplo, pois nacen iniciativas tales como a Irmandade Xurídica, é dicir, queremos que os cidadáns galegos, cando vayan a un tribunal, cando se falan cos abogados, cando falan cos notarios, podan desenvolverse na lingua galega. A Irmandade Sanitaria Galega, queremos que cando se vai aos hospitais ou aos centros de saúde non se fale con naturalidade e a relación profesional sea en lingua galega. Queremos que as festas e as verbenas se fagan en galego e aí está a iniciativa sobre as 1000 primaveras para a lingua galega nas festas. E despois, en concreto, o que hoxe aquí nos chama, pois nos parecía que os camposantos, que son un dos lugares emblemáticos da vida social galega, que además é un lugar universal que se estende por todo o noso territorio, pois non podía quedar alleo a todas estas iniciativas e que era unha contradición flagrante, como decíamos, que os cidadáns galegos que se desenvolveran a súa vida toda en lingua galega no ámbito familiar, no ámbito profesional, sin embargo, cando o recordamos e cando recordamos os seres queridos e os amigos, pois o fagamos en castelán. Digamos que o recordo cariñoso aos nosos devanceiros, aos nosos antepasados, é unha das características que nos define como seres humanos frente aos animais. Os animais non enterran, non teñen sitio específico para enterrar, nin recordan probablemente os seus antepasados. Nós, unha das cousas que nos dignifica como seres humanos é o recordo e o cariño con que honramos os nosos antepasados. Entón, nos parece esencial que o fagamos na nosa lingua. E neste sentido, hoxe en Cerpozóns, pero vamos recorrendo toda a xeografía galega, estuvemos en múltiples parroquias nas 4 provincias e, efectivamente, o movimento este que levamos desenvolvido nos últimos 20 anos está agromando en moitas iniciativas e o que queremos e esperamos de todos vós é que tamén en Cerpozóns se dé a boa acollida ca colaboración da Asociación Cultural, ca colaboración dos veciños, da empresa funeraria que é fundamental, pois se dé a boa acollida a esta nosa iniciativa e que a lingua galega tamén floreza nos camposantos da parroquia. Moitas gracias. O acto contou co acompañamento musical do grupo Os de Algures, unha formación que leva anos mantendo viva a tradición musical galega. A súa música é memoria compartida e identidade feita son, que nos une directamente coas raíces do pobo.
A Igrexa ten unha responsabilidade fundamental no uso e na transmisión da nosa lingua. O Concilio Pastoral da Galicia recoñeceu as recomendacións do Concilio Vaticano II no tocante ao uso da lingua galega, recomendándoa nos usos litúrxicos. O vicario episcopal de Pontevedra, don Luís Seoane Ares, é unha das voces que nos recorda que tamén no ámbito religioso debemos honrar a quen falou e viviu en galego. A Igrexa nace aberta ao mundo enteiro, sen renunciar ao máis cercano ou local. En Pentecostés, contanos Lucas que a diversidade de linguas é unha riqueza, sin minusvalorar ningunha, coidando todo o que favoreza a verdadeira comunicación e valores humanos. Aquí unha anécdota da aldea onde nacín. Sempre tiven dificultades co normativo, pero nacín nunha familia, nunha aldea do concello de Sobrado dos Monxes, e esa, pois, a lingua que mamei. E recordo, de moi pequeno, que o cura da parroquia, que nacera na mesma parroquia, falaba cos veciños normalmente en galego, pero de porta pa dentro, todo era en castelán. E eu recordo aquela anécdota de que sempre ele empezaba as homilías dicindo: queridos hermanos, e un día unha señora no primeiro banco díxolle: xa dixo 2 mentiras, don Gerardo. Graciñas ao Vaticano II, que se acaba de citar, que cumple 60 anos de historia, a súa clausura foi no 65, nel promocionouse unha presencia indiscutible da Igrexa no mundo, non por encima, nin en contra, nin á marxe, e pronunciouse con claridade a prol das linguas vernáculas. Graciñas ao Concilio Pastoral de Galicia fai 50 anos, no que se fixo unha declaración firme na mesma liña. Graciñas á Catequese de Galicia, as 5 delegacións diocesanas traballaron durante moitos anos en equipo e publicando os materiais en galego. Graciñas tamén á Pastoral Xuvenil de Galicia, tiven a sorte do ano 96 ao 2003 de traballar en equipo cos outros delegados e delegadas e tamén os materiais se publicaban en galego. Graciñas aos tradutores da Biblia ao galego desde as linguas orixinais, arameo, hebreo e grego, publicada a primeira edición no 1989, fai 36 anos. Este traballo dun equipo de unhas 40 persoas de forma gratuita encamiñou as publicacións e o uso do misal galego, leccionarios, diversos rituais, dos sacramentos e tamén das celebracións cristianas das exequias. Graciñas aos encontros de música religiosa de Pontevedra nos seus 25 anos, promovendo o canto en galego nas celebracións litúrxicas. Graciñas á Encrucillada, revista galega de pensamento cristián, publicada desde 1977, e ao seu foro anual. Graciñas á Escola de Espiritualidade, que cada ano promove o encontro, a formación e a celebración da fe na nosa lingua. As comunidades evangélicas galegas teñen dado pasos firmes cara á galeguización dos seus cultos e cerimonias. A súa implicación é clave para ampliar espazos de uso do galego dentro da diversidade religiosa do noso país. Intervén agora don Ángel González Solla en representación da Alianza Evangélica Española. Os protestantes tradicionalmente lle demos moito valor ao uso das linguas populares nas nosas actividades. Así sempre pusemos todo o empeño en achegar a Biblia a cada persoa e facelo no seu idioma materno. Todos lembramos que a tradución da Biblia ao alemán por parte de Lutero foi a referencia definitiva para fixar o propio idioma alemán. Desde entón, insistimos en asegurarnos de que os idiomas de todas as culturas, por moi minoritarias que sexan, dispoñan dunha tradución da Biblia, para asegurar que cada persoa de xeito natural lle chegue ao seu idioma, á súa propia cultura. Nesta labor, as sociedades bíblicas levan feito un traballo sistemático, de xeito que a Biblia é o libro con máis traducións no mundo. Destacamos que a labor nestas sociedades bíblicas se iniciou coa traducción a unha lingua minoritaria, o galés. En Galicia queremos manter esta mesma disposición e queremos ampliar esta labor a todos os campos, promovendo o uso natural do noso idioma nas nosas actividades. Temos un reto neste momento. Moitas das nosas iglesias reciben a numerosos inmigrantes evangélicos latinoamericanos
E debemos dar unha resposta a este reto por vía de estimulación positiva que facilite a plena integración dos inmigrantes na nosa cultura, incluindo o idioma. Temos así deseñado un proxecto específico con este obxectivo que recibeu moi positivamente a comisión que traballa a actualización do Plan de Normalización Lingüística que o secretario xeral de Política Lingüística, don Valentín García, tamén coñece. Para nós, a morte é un paso a unha vida que continúa, pero un paso trascendente que reflexamos nas nosas lápidas. Se teñen curiosidade, visiten os nosos cementerios e alí descubrirán que cada lápida presenta un mensaxe de seguridade e esperanza, moi diferente das inscricións mortuarias habituales, porque temos unha visión diferente da morte. Anímolles a descubrilo no libro Galicia insumida, que escribeu Evangelina Sierra. O tecido asociativo é motor imprescindible para espallar esta iniciativa e facela viva en parroquias e comunidades. A Asociación Ochedeiro, representada neste acto pola súa presidenta Liliana Casás e o seu secretario Xoán Xosé Esperón Recarei, fai seu ese compromiso veciñal que dará forza e continuidade a este proxecto. Ten a palabra o señor Esperón Recarei. Estamos aquí hoxe para reafirmar unha verdade que nos define como pobo, o galego. O galego é máis que unha lingua, é a expresión viva da nosa identidade, o alento que nos une como comunidade é o fío que conecta as nosas xeracións. É a voz dos nosos avós, a que nos educou, a que nos acolleu desde o berce, e debe ser a voz que nos guíe tamén ata o noso derradeiro intre. A lingua galega é, para cada un de nós, un patrimonio que herdamos e que temos a obriga de cuidar. Pero esa obriga non é unha carga, é un privilexio. Porque cada palabra que pronunciamos en galego é unha afirmación do noso compromiso coa terra que nos viu nacer e coa cultura que nos define. E, sobre todo, é un acto de amor. Amor polo que fomos, polo que somos e polo que queremos ser. Cando pensamos no momento máis trascendente da nosa existencia, no día no que deixaremos este mundo, debemos ter claro que non hai maior honra que partir sendo quen fomos sempre, galegos e galegas. Por eso, hoxe quero defender con forza e con emoción a iniciativa En Galego Agora e Sempre. Unha proposta que nos convida a facer da nosa lingua o centro tamén das nosas exequias. Non é unha reivindicación pequena, é un acto de coherencia e dignidade. É dicir ao mundo, aquí estiven, fun galego, vivín en galego e tamén marcho en galego. Non podemos permitir que, no momento en que deixemos este mundo, se rache o vínculo coa nosa lingua nai. Non podemos aceptar que, despois dunha vida defendendo o galego, o derradeiro acto que nos represente o faga en calquera outra lingua, porque iso sería renunciar ao que fomos, negar o que somos. Por iso, quero dirixirme a un por un de vós, hoxe pídoche a ti que me escoitas que te reafirmes no compromiso de defender o galego ata o final, que deixes claro diante da túa familia, diante da túa comunidade, que a túa lingua será o galego ata o último alento, que as túas exequias, os teus recordos, todo aquilo que quede de ti fale en galego, como falaches ti en vida. E máis alá diso, que os teus herdeiros entendan que o galego non é só unha lingua, é un legado, que llo transmitan aos seus fillos e netos, con orgullo e con valentía, porque o galego é futuro. Cada palabra que conservemos e protexamos hoxe será unha palabra que as xeracións vindeiras poderán pronunciar mañá. Espero, a partir de agora, que para moitos de nós o maior desexo é que as liñas da nosa historia queden escritas en galego, que os nosos descendentes teñan a oportunidade de vivir nunha Galicia orgullosa, moderna, que saiba recoñecer o seu pasado e construir con esperanza un futuro no que o galego sexa natural e pleno. Que a nosa derradeira mensaxe sexa esta: vivemos en galego, soñamos en galego, marchamos en galego, porque en galego
agora e sempre, somos quen somos. Despois desta fermosa intervención do señor Esperón, indicarlles, ven a conto que eu lle diga que ese documento que se estivo entregando, que é un acta de derradeiras vontades, que creo que teñen todos vostedes nas súas mans, significa iso que acaba de decir, é dicir, asinar ese documento para que quede e forme parte dos documentos da familia e onde cada un de nós decimos que queremos ser soterrados e que os nosos actos fúnebres sesan en lingua galega. Ben, dito isto, seguimos co acto. As empresas funerarias desempeñan un papel decisivo á hora de ofrecer ás familias a posibilidade de escoller a lingua coa que queren despedir os seus seres queridos. A funeraria San Marcos foi pioneira en comprometerse co uso do galego nos seus servizos e instalacións. Intervén a continuación o seu xerente, don Juan Laureano Perdiz Cabanelas. Porque unha persoa que fala toda a súa vida, eu que nací nunha aldea, en galego, que quizáis o seu último suspiro, o seu último salouco ou as súas últimas palabras, antes da chegada do óbito, foran na lingua nai, en galego, e codeada cos que lle recorden en castelán. Porque no seu funeral se transmiten palabras de recorde nun idioma alleo ao difunto. Porque a súa esquela ou a súa lápida non reflite a lingua que veu nacer. É ben certo que vivimos rodeados de terribles tempestades, guerras, desastres medioambientais como incendios que estamos a sufrir, así como un desprecio terrible da cultura, particularmente da nosa fala. A nosa fala, que xa o desaparecido veciño de Ponte Caldelas, Suso Bamonde, dicía na súa canción Cantiga da Noite: sometedes por ser a nosa, temos o deber de falala. Ou outros que cantaban aquel grupo folk que todos e todos recordaremos, a Roda, que nos anos 70, facendo gala da loita do pobo galego, pregoaban aquel exitoso disco titulado Falemos Galego. O galego non é novo, que é máis vello que a requisa, pois xa o cantaban os gregos cando inventaron a misa. As empresas funerarias, quizá por a imitación das grandes existentes nas capitais, quizás por imposición de outros tempos pasados, foron adoptando o uso do castelán. Neste sentido, nós, desde San Marcos, queremos axudar á restauración memoria lingüística de Galicia, dando exemplo e asinando o protocolo que antes comentaron os meus antecesores, para comprometerse coa nosa fala. Desde aquí aproveito que máis pronto vamos a ter un apoio desde San Marcos ofrecendo unhas líneas de descontos prácticamente a cero que os queiran cambiar as lápidas, pois ten costes. Pero vamos a facer isto durante un tempo para que teña as familias poder asumir ese cambio de lápida. O Instituto de Medicina Legal de Galicia, representado aquí por David Costa Piñó, é un organismo dependente da Administración de Xustiza que ten como misión prestar apoio técnico especializado en materia de medicina forense. Nel fai o esforzo de desenvolver o traballo en galego, contribuindo así a que a nosa lingua teña presenza nun ámbito tan sensible e esencial como da xustiza e a saúde pública. El ten agora a palabra. Hola, boas. Bueno, eu sí que vou ser extraordinariamente breve porque, bueno, non tiña pensado falar hoxe, entón non teño nada preparado, pero simplemente dicirvos que estou aquí para mostrar o apoio da nosa institución a este acto e a todo o que nel se defende, e o noso compromiso co desenvolvemento das ferramentas que permiten desenvolver a nosa actividade pericial en galego. O Concello de Pontevedra, representado pola concelleira dona María Xosé Abelleira, é consciente de que a memoria colectiva construíse tamén dende o local e por iso aceptaron a proposta da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística, implicándose e garantindo que o galego teña presencia nos cementerios públicos e privados do Concello. Intervén el agora. Para min unha honra participar neste acto tan significativo organizado pola Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística xunto coa colaboración da Asociación de Veciños O Chedeiro de San Vicente de Cerponzóns. A asociación
se non é a máis e das máis implicadas no noso Concello polo traballo con veciños e veciñas e ao mesmo tempo pola defensa do noso idioma. Este acto vai moito máis alá dun xesto simbólico, é un acto de xusticia, de memoria e de dignidade. Hoxe, coas sustitucións das lápidas de Carmen Recarei Cochón, Juan Esperón Moldes, Jesús Recarei Lourenzo e Ramona Cochón Ramos, devolvémoslle ao galego o lugar que lle corresponde, o lugar de identidade, da verdade e da memoria. Estas persoas que foron os rostros e voces da taberna da Rons, verdadeiro centro de vida social e comunitaria da parroquia, falaron sempre en galego, amaron, traballaron, riron e choraron nesta nosa lingua. Por iso, nesta xornada de restauración da memoria histórica dentro da campaña O Galego agora e sempre, queremos dignificar o final da vida, porque o galego non só é a lingua de verce, é tamén a lingua de despedida, de lembranza e de honra. Con cada lápida que hoxe colocamos, restituímos parte do que foi negado durante décadas. Reparamos unha ferida invisible e máis fonda, a exclusión do galego mesmo dos espazos máis íntimos e sagrados. E ao facelo reafirmamos o noso compromiso colectivo, que a nosa lingua este presente en todos os momentos da vida, tamén no recordo eterno dos que xa non están. Como Concello, sempre nos atoparedes ao voso carón en actos como este. A implicación e o traballo pola posta en valor da memoria histórica e lingüística é o que nos distingue como pobo. E recordade, estade orgullosos e orgullosas da vosa lingua e que o único galego mal falado é o que non se fala. Moitísimas gracias e que viva o galego agora e sempre. Con estas intervencións, con todas as intervencións que se levan feito ao longo deste acto, queda claro que a restauración da memoria lingüística de Galicia é unha tarefa de todos, unha tarefa que debe ser compartida con institucións, familias, igrexas, empresas e cidadanía. Vai dar lectura a unha declaración que se vai a asinar hoxe, que van a asinar todas as persoas que tiveron palabra neste acto, que vai a ser lida por dona Liliana Casas, presidenta da Asociación Ochedeiro. Os comparecentes na representación que cada un deles ostenta acordan, primeiro, que a Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia elaborará un catálogo de modelos de esquelas e lápidas en lingua galega adaptadas ás diferentes crenzas e sensibilidades culturais e religiosas para seren ofrecidas a empresas funerarias e familias. Segundo, que a Funeraria San Marcos ofrecerá a posibilidade de escoller o idioma que a familia desexe para levar a cabo todos os trámites, servicios e comunicacións con seus clientes, comprometéndose a empregar o galego nas instalacións dos seus tanatorios. Terceiro, que a Secretaría Xeral da Lingua da Xunta de Galicia prestará apoio lingüístico para facer efectiva a normalización do galego nos actos e ritos funerarios. Cuarto, que o Vicario Episcopal Territorial de Pontevedra fomentará o uso de galego nos actos litúrxicos fúnebres e transmitirá a través das súas homilías a importancia de perpetuar a memoria lingüística dos defuntos no idioma que utilizaron en vida. Quinto, que a Alianza Evangélica Española animará aos crentes evangélicos a que prevaleza a memoria das persoas que en vida falaron galego utilizando este idioma nos seus cultos de despedida e homenaxe nas súas lápidas necrolóxicas. Sexto, que a Asociación de Veciños Ochedeiro celebrará anualmente o Día da Restauración da Memoria Lingüística como acto de sensibilización e compromiso coa lingua nos momentos máis solemnes da vida. Sétimo, que o Concello de Pontevedra promoverá o uso do galego nos cemiterios públicos e privados do Concello mediante bandos e comunicacións coincidentes co Día de Defuntos. Octavo, que o IMELGA procurará desenvolver medidas que permitan a galeguización das súas actividades nas relacións coas demais institucións públicas, así como coa cidadanía. Noveno,
que pasados 6 meses da asinatura deste protocolo de actuacións convocarase unha xuntanza con todos e cada un dos asinantes para coñecer os efectos producidos. E para que conste, asínase o presente documento actuando como fedatarios do mesmo dona Carmen Pose, magistrada do Xulgado de Instancia de Ordes, e don Xosé Xoán Barreiro Prado, presidente da sección segunda da Audiencia Provincial de Pontevedra, en Cerponzóns, o día 31 de agosto de 2025. Vou agora mesmo ir nomeando as persoas para que pasen a firmar. María Xosé Avilleira. Don Xoaquín Monteagudo Romero. Don Luis Seoane Ares. Don David Costa Piñó. Don Ángel González Solla. Don Juan Laureano Perdiz Cabanelas. E don Xoán Xosé Esperón Recarei. Vale, dan fe dona Carmen Pose e don Xosé Xoán Barreiro Prado. Bueno, tanto para min como para Xoán Manuel, pois é unha honra intervir hoxe aquí acompañando esta declaración de Cerponzóns. Esta campaña, baixo o lema en galego agora e sempre, chega, ou igual que antes a outros, a esta parroquia cun xesto profundo. En primeiro lugar, a descoberta dunha placa na entrada do Camposanto en homenaxe a todas aquelas persoas soterradas aquí e cunha frase que queda gravada no bronce, pero sobre todo que está chamada a que esa frase quede gravada nos nosos corazóns. Porque o galego, como dixeron aquí todas as persoas que interviron, non é só unha lingua para o cotiá, é tamén para rezar, para despedir, para chorar ou para cantar. Sei ben que este acto non nace aquí en Cerponzóns sen máis. Pola miña parte, é obrigado recoñecer o traballo da Asociación de Veciños O Chedeiro, movemento cultural que leva máis de 40 anos recuperando tradicións, historias, fotografías e mesmo casas que nos contan non só quen fomos, senón tamén que nos contan quen somos. Por outra parte, as lápidas que hoxe se substitúen coñecín que pertencen a unha saga familiar que mantivo viva a tradición oral e o galego como lingua de comunidade. Vanme permitir tamén un comentario persoal, porque eu nacín e criei-me nese tipo de establecementos que eran as tabernas ultramarinos. Estas tabernas ultramarinos eran algo máis cunha tenda, eran un servizo público, eran un lugar de encontro, espazo vivo de lingua e de convivencia, onde se compartían historias, alegrías e penas. Eran espazos que sementaron unha lingua nacida da terra, da auga, da risa, da dor e da vida compartida. A nós tócanos coidala, falala e transmitila. A colocación destas novas lápidas, sen dúbida, devolve á familia o lugar que lles corresponde na memoria colectiva desta contorna. Este acto parece que mira cara atrás, lembrando a quen fixo posible hoxe o que hoxe somos, pero tamén mira cara adiante. De aí a finalidade de repartir todo este tipo de actas de vontades para que cada quen poida comprometerse a que todos os seus actos fúnebres poidan organizarse en galego. Porque a normalización non é só responsabilidade das institucións, senón que é tamén un compromiso persoal de cada quen, unha herdanza para xeracións e vindeiras. Por iso, se hoxe restauramos a memoria no Camposanto, facémolo tamén na vida, porque o galego non é só lembranza, é futuro, é identidade e é esperanza. E mentres haxa quen repenica as campás como aquí, cante, baile e toque cos dalgures, e quen coma hoxe faga acto de presenza firme pola memoria, veremos, seguro, como o galego seguirá marcando o ritmo da nosa identidade colectiva.
Xa no exterior, descubriuse unha placa á entrada do Camposanto en recordo de todos os que ali xacen, porque grazas a eles Galicia segue a ter lingua e cultura de seu. Posteriormente, substituíronse 3 lápidas en castelán por outras en galego, pertencentes a 4 familiares de San Xosé Esperón Recarei.